Bos días. Ante todo, agradecervos a vosa presencia aquí un sábado pola mañán para interesarvos por unha enfermidade que non se lle dá a visibilidade que eu creo que se merece. Nos imos vos dar unha charla sobre a endometriose desde un punto de vista un pouco médico, explicarvos, ainda que creo que a maioría de vos sabedes o que é, explicarvos un pouquiño o que é, como a vemos nós e o que podemos facernos como médicos. Titulouse a endometriose a epidemia oculta por eso, precisamente, porque é unha enfermedade que padece moita xente non a coñece, non sabe que a padece e a xente que o sabe a veces non está ben tratada. E ben tratada non só refírome a tratada con medicamentos, senón ben tratada polo sistema sanitario e pola sociedade en xeral. Sin máis, empezo. Como todos sabedes, é unha enfermedade inflamatoria estróxeno dependente de orixe descoñecida. Este é un dos principais problemas da enfermidade. Afecta ata o 10% das mulleres en idade reproductiva e consiste en que o tecido endometrial, que normalmente está dentro do útero, medra e implántase fora deste lugar que é o seu. Estímase, é unha incidencia estimada, porque a incidencia real non se coñece, que pode afectar hasta o 10% das mulleres en edad fértil. Eso falando en poboación xeral. Se nos metemos en poboación concreta, por exemplo, en mulleres que presentan esterilidade ou dor pélvica, podemos encontrar que afecta, pode incluso chegar hasta o 30 ou 50% destas mulleres. En canto á prevalencia, cando nós practicamos unha laparoscopia por esterilidade, encontramos que a endometriose ata 96% destas laparoscopias, cando é unha laparoscopia por dor pélvica hasta o 17, casi 18%, e incluso en mulleres que non presentan problemas aparentes, que se lle fai unha laparoscopia por unha ligadura, pois podémola atopar hasta casi no 6%. Por que aparece a endometriose? Por que unhas mulleres a ten e por que outras non? Pois non se sabe. Como podes ver aí, hai teoría, varias teorías. Cal é a boa non se coñece. É un dos principales problemas para tratar precisamente a enfermedade, porque cando non se sabe por que pasa algo é difícil de tratar. A teoría máis aceptada neste momento é a primeira, a teoría da menstruación retrógrada ou teoría da implantación, que consiste en que habría unha menstruación, unha salida desas células endometriales hacia a cavidade pélvica e esas células se implantarían na cavidade. Pero por que se hai menstruación retrógrada en casi 90% das mulleres, por que unhas ten endometriose e outras non? Pois parece ser que hai varias alteracións ou varias cousas diferentes nas mulleres que ten endometriose. O primeiro sería que hai un déficit da apoptosis, é dicir, o líquido peritoneal e os macrófagos que hai no líquido peritoneal non son capaces de coller estas células endometriales e sacalas dese ambiente, co cual hai máis esas células endometriales que non están no seu sitio están máis tempo. Ademais, nas mulleres con endometriosis, esas células son capaces de pegarse ao peritoneo e non só se pegan, senón que por aumento das interleucinas pois son capaces de meterse dentro do peritoneo, proliferar e incluso formar vasos, e iso vai ser o que dá lugar aos implantes endometriósicos. Que factores hai para que unhas mulleres teñan máis tendencia a ter endometrioses que outras? Pois, o primeiro, factores relacionados coa reproducción e a menstruación. Todo aquilo que faga que o peritoneo este máis exposto ás células endometriales vai facer que sea máis probable que haxa unha endometriosis. Unha menarquia precoz, unha menopausia tardía, unha maior duración da menstruación, é dicir, hai máis días onde esa sangue está aí, un maior volumen menstrual ou un número reducido de fillos. Factores relacionados co estilo de vida. Hoxe en día crese que un exercicio moderado dunhas 4 horas máis ou menos a semana poden actuar como factor protector para a aparición da enfermidade. Tamén hai factores ambientales, a presencia de dioxinas e de compostos bifenil poliniclonados actuarían tamén no desenrolo da endometriosis. Estes compostos chegan a nós basicamente a través da alimentación. Son compostos producidos nas industrias que chegan ao medio ambiente
Daí pasan a erva, pasan a auga, e iso chega a nós, sobre todo, a través dos alimentos de origen animal. E despois, uns factores xenéticos, parece ser que existe unha predisposición familiar, é dicir, que hai unha agrupación familiar en canto a endometriosis, pero non se atopou aínda un xen concreto a que asociar isto. Parece ser que pode ser pola acción de multixenes de baixa penetrancia e pode haber unha certa asociación familiar. De feito, é típico que nunha mesma familia ocorran varios casos de endometriosis. É unha enfermedade importante e hasta tal punto tennos que facer pensar isto que o Ministerio de Sanidade no ano 2013 publicou unha guía para a atención ás mulleres con endometriosis coa idea de implantala en todo o territorio nacional e que houbera un tratamento parecido en todo o territorio nacional para as mulleres con endometriosis. A idea era que esta guía chegara a todo o mundo e, se vos fixades, é unha guía basicamente dirixida aos profesionales, claves para mellorar a actuación profesional no Sistema Nacional de Salud. É dicir, a idea era transmitir a guía aos profesionales para conciencialos da existencia desta enfermidade. Era unha guía que viña a sustituir a carencia de guías a nivel regional en moitas rexións. Por exemplo, nós en Galicia non temos unha guía propia, entón o que nos estamos é rexindo por esta editada polo Ministerio. En canto á clínica, que lle pasa a unha muller con endometriosis? Bueno, pois, aunque vos parece que é increíble, hai mulleres con endometriosis que non refiren ningunha clínica, non ten dor, non ten problemas para ter os seus embarazos, é un porcentaxe que eu considero importante. Estimase entre o 15 e o 30% das mulleres con endometriosis non ten clínica. As que ten clínica, os síntomas fundamentales son a dor e a infertilidade. Vou empezar falando da dor, porque é o que vemos con máis frecuencia e é o que incapacita de alguna forma as mulleres para facer a súa vida normal. A dor pélvica pode ser de varias características. Considérase que é unha dor ou unha dismenorrea que non cede con tratamento habitual. A que lle chamamos dismenorrea? Pois a dismenorrea é a dor coa regla, pero unha certa ou unha molestia coa regla podese encontrar normal. Unha dor que cede cun antiinflamatorio, que cede cun pouquiño de exercicio físico, que cede poñendo un pouquiño de calor, bueno, pois hasta aí é todo normal. Cando se trata de endometriosis, non é unha dor que cede cun pouquiño de calor. É unha dor que non cede cun tratamento habitual que podemos tomar de forma esporádica. Ou pode ser unha dor pélvica crónica. Crónica considerase unha dor na pelve, situada na pelve, de máis de 6 meses de duración, que é suficientemente intensa como para producir unha alteración ou unha incapacidade funcional nesa muller e requerir un tratamento médico continuo ou cirúrxico. Pode ser unha dor coas relacións que afecten a vida desa paciente ou pode ser unha dor a facer de ventre. Vale? Como é esa dor? Pois, según nos describen as pacientes, é unha dor que pode comezar antes do inicio do fluxo menstrual, que se pode prolongar durante todo o fluxo menstrual, é unha dor difusa, xorda e incapacitante. É dicir, ata o 16% das mulleres din que lle limita a vida laboral, igual que a actividade sexual, ou que ten que tomar medicación, e ata casi o 4% das mulleres refiren que perden polo menos un día ao mes da súa vida normal por esta dor. A dor tamén está relacionada co tipo de endometriosis que se padece. Na endometriosis superficial e na endometriosis ovárica vemos que non está a intensidade da dor non se relaciona coa extensión da enfermidade. É dicir, moitas veces vemos, facemos unha laparoscopia e vemos afectacións extensas no peritoneo, en cambio esa muller tampouco é que teña unha clínica moi chamativa. Igual que nos endometriomas ováricos, encontremos ás veces endometriomas de un bo tamaño, 7, 8, 9 centímetros, en cambio a muller tampouco é que teña unha dor especial.
pero na endometriose profunda sí que se relaciona a dor coa extensión da enfermedade e, sobre todo, coa profundidade das lesións. Cando as lesións ten máis de 5 milímetros de profundidade, pois aí sí que se hai unha boa relación da dor coa extensión da enfermedade. Puxemos esas dúas imaxes porque, como podedes ver, na primeira hai unha cavidade abdominal con útero e non é que chame demasiado a atención as lesións da endometriosis, porque trátase dunha endometriosis profunda, é unha endometriosis que penetra no tecido e é cando se abre ese tecido cando se ven as lesións e a súa penetración. Hai que facer un diagnóstico diferencial da dor, porque pode doer a pelve por máis cousas que por unha endometriose. Hai un montón de causas que poden producir dor na pelve, e poden ser causas ginecolóxicas de outra orixen, infeccións, miomas, adherencias, causas urolóxicas, problemas na vexiga, litiasis, incluso cálculos, síndromes na uretra, causas gastrointestinales, un colon irritable, unha inflamación, causas do músculo esquelético, é dicir, unha hernia na columna, unha dor miofascial e incluso causas psicolóxicas, unha depresión, un estrés psicolóxico, un abuso de sustancias, poden facer que teñamos sensación de dor na pelve e non ter unha endometriose. E por outro lado está a infertilidade. Hasta o 20-25% das pacientes con endometriosis van requerir un tratamento de reproducción asistida. Hoxe en día créese que todas as mulleres con endometriosis ten unha peor calidad ovocitaria e que os embrións se implantan peor. Por que? Pois por esas alteracións que mencionamos antes no líquido peritoneal, eso vai facer que, como a fecundación se produce na rexión ampular da trompa, ese líquido, de certa maneira, con factores inflamatorios, fan que os ovocitos sean de peor calidad. E, por outro lado, o endometrio non é tan receptivo para a implantación dese óvulo fecundado. Decirvos que os ciclos de FIV non aumentan a taxa de recurrencia na enfermedade. Podemos pensar que o estar pinchando aí o ovario, cando facemos unha extracción de ovocitos, pois eso vai facer que estendamos máis a enfermedade. Isto non está demostrado que sea así. O que sí que está demostrado é que cantas máis ciruxías sometamos a unha paciente, pois o seu pronóstico reproductivo vai disminuir. Por que? Porque por moi cuidadosos que sexamos, cando actuamos sobre un ovario, imos dañar parte sana, imos dañar ovocitos. Eses ovocitos van desaparecer e cada vez a reserva ovárica vai ser menor. Por iso moitas veces somos conservadores á hora de meter unha paciente en quirófano. Hai outros síntomas que non son tan típicos, pero que tamén poden aparecer. Por exemplo, un sangrado menstrual anormal, un sangrado abundante, e despois síntomas relacionados co aparato ou co órgano onde afecta a endometriose. Poden ser intestinales, con retorraxas, con disquecia, vesicales, como hematuria ou síndrome miccional, un síndrome de fatiga crónica e, xa se falamos de metástasis a distancia, por así decirlo, que non son metástasis, pois podemos ter ata un dolor pleural ou catamenial. Hoxe en día hai moitas clasificacións da endometriose e a maioría das clasificacións da endometriose están basadas nos achadgos que temos cando facemos unha laparoscopia. O que pasa é que a clasificación que máis se usa por laparoscopia, que é en grados, en grados de severidade, 1, 2, 3, 4, viuse que non estaba moi relacionada coa clínica desa paciente. Entonces, nós consideramos que a clasificación que máis axusta a clínica paciente pode ser esta. Unha endometriosis peritoneal, cando existen implantes dentro no peritoneo, unha endometriosis ovárica, que é a que causa os quistes nos ovarios, unha endometriosis infiltrante profunda, que é a máis difícil de tratar, de diagnosticar, a que causa máis síntomas, pero, afortunadamente, é a menos frecuente, e a adenomiose.
A adenomiosis é o crecemento deste tecido endometrial dentro do miometrio, é dicir, dentro do propio útero, nas paredes do útero, pois o endometrio invade a parede que ten ao lado, que é o miometrio. Pode ser difusa, localizada, e os síntomas son semellantes á endometriosis ovárica ou peritoneal. Para o diagnóstico, ímonos basar en 3 pilares fundamentales: a sintomatoloxía, a exploración física e as probas complementarias. En canto á sintomatoloxía, é a dor e a infertilidade fundamentalmente. En canto á exploración física, a máxima sensibilidade considerase que a obtemos durante a menstruación. A exploración con espéculo, ás veces podemos ver lesións azules no fondo do saco vaxinal. E cando facemos un tacto bimanual, o que valoramos ou intentamos valorar é a dor. A dor que presenta esa paciente cando nos tocamos nos úteros sacros, cando tocamos no fondo do saco posterior. Tamén podemos ter un útero fixo porque está adherido, os úteros sacros dolorosos e aumentados porque ten aí unha retracción e están fibrosados, ou un aumento dos ovarios cando hai algún quiste. Con estas dúas cousas, solo coa historia clínica e cos síntomas, cun examen físico correcto, podemos chegar a diagnosticar de forma correcta unha endometriosis hasta casi no 90% dos casos. Pero temos hai outras ferramentas, como, por exemplo, os marcadores. Usamos basicamente o CA125, que é un antíxeno de superficie celular expresado nos derivados do epitelio celómico. Podes expresar en un montón de sitios, na trompa, no peritoneo, na pleura, no pericardio, un montón de lados. Encontrase elevado na endometriose, pero tamén noutras situacións, como o inicio da xestación, a menstruación. Por iso sempre decimos, cando fagas analítica, que non estés coa menstruación. Tamén se pode encontrar en mulleres con inflamación da pelve ou cando hai leomiomas. Entón, o seu valor é limitado. E despois temos as probas de imaxe. Para nós, a proba de imaxe fundamental é a ecografía transvaxinal. Por que? Porque hoxe en día prácticamente todas as consultas ten un ecógrafo, é unha proba fácil de facer, fácil de reproducir, é dicir, podo a facer eu, e ao día seguinte pode a facer outro xinecólogo, non causa molestias na paciente, e os achadgos que topo eu facilmente os pode topar outra persona. É moi útil na endometriosis ovárica para ver endometriomas. Non valora, por outra banda, non valora nin as adherencias nin os focos peritoneales, porque ao ser focos de implantes planiños non nos podemos ver pola eco. Entón, que facemos na consulta de endometriosis? Bueno, pois todo isto que viñamos dicindo, historia clínica, exploración, marcadores e eco vaxinal, que pode facer calquer xinecólogo. Entón, que máis facemos na consulta de endometriosis? Bueno, pois valorar que pacientes se poden beneficiar dun estudio un pouquiño máis complexo, vale? Para facer este estudio un pouquiño máis complexo, pois temos outros métodos, como é a eco rectal, a resonancia ou incluso a laparoscopia. Que ventaxas nos aporta a eco rectal? Pois a eco rectal é útil na endometriosis profunda, vale? Non nos vale nin na ovárica nin na peritoneal, é só útil na profunda. E valora os nódulos que hai basicamente no tabique rectovaxinal. Danos datos da profundidade do nódulo, da extensión e da súa relación co marxe anal. Aí vedes nun color máis oscuro, hipoecoico, pois unha lesión que se encontraría entre o útero e a parede do recto. Ten unha sensibilidade de ata o 80%. A resonancia. A resonancia é moi útil para ver a extensión e a localización da enfermidade, pero danos pouca información sobre a profundidade, vale? Valora moi ben se hai enfermedade no tabique rectovaxinal ou non, e é moi útil para programar a cirurxía. A súa sensibilidade é de casi 90%. Esas son imaxes, e se vos fixades na imaxe que pon no bebé, hai un puntiño no centro que é moi blanco, que non sei se podo sinalar daqui. Un puntiño moi blanco, eso trátase dun foco de endometriose que estaba nunha cicatriz dunha episiotomía. A
Aí vedes tamén no útero, se vos fixades na parte de atrás do útero, hai un nódulo no tabique recto vaginal, un pouquiño máis arriba no torus uterino, entre o útero e o recto, infiltrando xa o recto. Que pasa coa laparoscopia? Hai que facer laparoscopia, non hai que facela? Pois a Sociedade Europea de Embriología e Reproducción Humana considera o gold estándar para diagnóstico de endometriose. Por que? Porque permítenos facer unha exploración da cavidade abdominal e, ademais, permítenos coller muestras e analizar esas muestras. Porque o diagnóstico de certeza de endometriose obtense cando temos unha muestra que o anatomopatólogo di que é endometriose. Pero ten algúns problemas. Problema que a correlación entre o que nos vemos e despois as muestras que sacamos e o análisis que fai o patólogo corresponden, é dicir, o que nos vemos e o que di o patólogo corresponden só no 54% das veces. É dicir, ás veces vemos imaxes que parecen endometriosis e despois non se corrobora isto por anatomía patolóxica. E outro inconveniente é que o aspecto das lesións varía co tempo. Entón, require a laparoscopia unha descripción detallada e moi precisa. Esas son imaxes de laparoscopia. Como podedes ver, hai imaxes de todo tipo. Imaxes color café con leite, imaxes blancas, imaxes cicatriciales, vermellas, endometriomas ováricos. É moi diversa a forma onde podemos ver unha endometriosis por laparoscopia. Por iso require que a faga personal experto e que a descripción que se faga sea moi detallada. Isto é o que describiríamos nunha endometriose. Hai uns parámetros para describir e para poder clasificar esta endometriose por laparoscopia. Pero é realmente imprescindible facer unha laparoscopia en todas as doentes para dicirlle que ten unha endometriose? Pois realmente non é necesario. Hoxe en día, despois de diversos estudios, hai estudios de máis de 10 anos xa, que nos din que cando temos unha doente cunha clínica suxestiva, descartando outras posibles orixes desta dor, e se lle poñemos un tratamento empírico e responde a ese tratamento empírico, non sería preciso facer unha laparoscopia e sacar muestras para leválas a anatomía patolóxica para dicirlle a esta doente que ten unha endometriose. Así, a guía do Real College de Obstetricia e Xinecoloxía no ano 2012 plantea que o diagnóstico laparoscópico na dor pélvica deixase como segunda línea de actuación. Primeiro estaría indicado poñer un tratamento empírico e se non responde, pois aí sí que estaría indicado facer unha laparoscopia. Que pasa coa endometriose profunda? Pois a endometriose profunda inclúe as lesións retroperitoneales, é dicir, lesións que moitas veces non vemos por laparoscopia, pero tamén inclúe as lesións que afectan xa a outros órganos fora dos órganos reproductivos, como intestino, vexiga, uréteres ou tabique recto vaginal. Para este tipo de endometriose sí que é preciso un equipo multidisciplinar. É dicir, a endometriose ovárica, pois, podémonos arreglar os xinecólogos, a endometriosis peritoneal tamén, pero cando tratamos xa unha endometriosis profunda, pois moitas veces temos que implicar a outros especialistas, outros especialistas que incluyen ciruxanos, urólogos, persoas expertas na dor, psicólogos, rehabilitadores, un equipo que incluye xa a máis profesionales. Que probas facemos? Pois facemos probas un pouco encamiñadas ao órgano onde pensamos que afecta a endometriose. Se é no fondo de saco anterior, pois probas encamiñadas a ver se hai unha afectación na vexiga, como ecografía con vexiga chea, onde se ven lesións vexetacións hiperecoicas, ou cistografía, pielografía, onde vemos un stock na salida na continuidade do uréter, resonancia e, por último, a laparoscopia. Aí vemos distintas imaxes, a primeira é dunha ecografía con vexiga chea, onde se ve unha lesión abombando aí, e vemos na última como podemos seguir os uréteres hasta que hai un stock no uréter izquierdo. A endometriosis da tabique recto vaginal é quizáis a máis complexa, tanto de diagnosticar como de tratar.
require pois o mesmo que antes a exploración física, eco e resonancia, e moitas veces eco transrectal ou un eco endoanal, moitas veces colonoscopia, rectosimoidoscopia. Vale? Son imaxes que poderíamos ver pois nunha colonoscopia e despois na pieza de anatomía patolóxica. Que pasa co tempo e coa endometriose? Pois a endometriose, a superficial é pouco coñecida a evolución. Descríbense casos de estadísticas de ata que un cuarto das doentes hai unha regresión de endometriose. Regresan máis as que o componente glandular é mayoritario, hai menos fibrosis. Nos casos onde hai máis fibrosis, os síntomas suelen permanecer máis tempo. E na profunda, pois, é máis difícil saber a evolución porque a maioría delas opéranse. O que sí podemos decir que ata un 3% das doentes poden permanecer con síntomas despois da menopausia. E, por último, na esterilidade, nós estamos recomendando que cando hai unha endometriosis ovárica e a edad da paciente o permite, podemos esperar unha xestación espontánea, esperar un tempo, hasta 12 meses, e despois, no caso de que non se consiga, derivar. Pero cando hai unha endometriose profunda, o noso consello é que se derive a paciente a unha unidade de reproducción en canto a paciente mostre desexos de ter descendencia, non esperar. Bueno, agora Elena vai vos falar do tema máis complicado que é como tratamos isto. Colocas mi tío. Gracias.